O 4 de maio poderíase decir que comeza a pre-campaña pro BNG de Pontevedra. Este partido organizará unha cea no recinto feiral co fin de seguir construindo cidade e coñecer aportacións, inquedanzas e proxectos das veciñas e dos veciños que creen no modelo de cidade e no futuro da Boa Vila. Eu non me canso de dicir que o millor nesta cidade está por vir, que se nota, que non é unha percepción nin unha valoración política, que se ven nas rúas cheas de xente, que se ven nos sectores cos que te vas atopando, coa xente moza, coa xente máis maior que disfruta e que se sinte esta cidade como súa. Lores dixo que o fin desta cea é o de dar continuidade a un camiño de avance para Pontevedra, unha cea onde estarán convidados xente do mundo do deporte, da cultura, do turismo. Polo tanto, queremos que participe todo o mundo en que esta cidade, este modelo de cidade, avance, e avance no futuro, non? E que sexa, que sexa coa colaboración de todo o mundo. Nesta cea vai haber traballadores, vai haber, en fin, empresarios, vai haber xente da cultura, xente do deporte, xente da actividade económica e emprendedores, en fin, xente relacionada co turismo, e, sobre todo, toda a xente que se ve que hai un ruxe de fondo que se move por intentar que esta cidade vaya para diante, non? Unha cea que terá como fin dar un novo chanzo no modelo de cidade pontevedrés. Por lo tanto, queremos que este avance continúe e, se pode ser, que dea un salto adiante. Eu creo que temos todos os vimbios para poder dar ese salto adiante. E ese salto adiante será maior na medida en que moita xente que, ao mellor, aínda non se acercou ou aínda non aportou cousas, queira aportalas. Esa é un pouco a idea, non? Unha cea organizada polo BNG que terá lugar ese 4 de maio no recinto feiral de Pontevedra, pero tal e como dixo esta mañá o alcalde, non é nin moito menos para a militancia, é para toda a cidadanía que crea no modelo de cidade e aposte por Pontevedra. Os interesados en asistir a esta cea, que terá un custe de 15 euros, poderán recoller o seu ticket de entrada no local do BNG da cidade. Moita xente pensando que se pode facer, desde logo temos unha garantía de que